A Sanidade Galega mellora os seus datos considerablemente con respecto ao 2019. Aumenta o número de cirurxías, moitas delas de prioridade 1, baixando tamén as listas da agarda. A sanidade galega volve ser tema de debate no Parlamento de Galicia. O conselleiro Antonio Gómez Caamaño tivo que responder ás preguntas dos grupos políticos sobre a situación do seu campo, incidindo especialmente nas listas de agarda. Salienta así o titular de Sanidade a importancia deste medidor para ubicar cal é a saúde do sistema galego, apuntando que as da nosa comunidade son das mellores a nivel nacional. As listas de espera son unha ferramenta dese que nos permite establecer prioridades e garantir que non espere o que é urxente e que, polo tanto, non pode esperar. En segundo lugar, somos totalmente transparentes. Por iso publicamos e presentamos en rolda de prensa os datos de lista de espera e de actividade asistencial correspondentes a ano pasado, adiantando a publicación dos datos enviados ao Ministerio de Sanidade que aínda non os fixo públicos. Por suposto, cumprimos escrupulosamente co deber de facilitar información sobre as listas de espera, segundo o establecido na normativa básica estatal e na propia normativa autonómica. E isto é así. Insisto, as listas de espera son unha ferramenta que sirve para coñecer a capacidade dun sistema sanitario para dar resposta ás necesidades asistenciais dos seus cidadáns. Apunta o conselleiro que con respecto ao ano 2019 se melloraron case todos os medidores da sanidade galega. Os tempos nas listas de agarda, o número de cirurxías, superando as 200.000 ao ano, o número de probas diagnósticas non deixaron de medrar. Melloramos os tempos medios de espera e incrementamos a actividade, superando os niveis de actividade previos á pandemia. Sabe cantas operaciones se realizaron no ano 2019 previa á pandemia? Foron 197.904 as intervencións realizadas nese ano. Sabe cantas cirurxías se realizaron no ano pasado? Superamos por primeira vez na historia as 200.000 operaciones cirúrxicas. O pasado ano realizamos 204.829 cirurxías. Se fai o cálculo, son 6.925 cirurxías máis que 2019. 26 operaciones máis cada día. 26 operaciones máis cada día. Pero non só iso, é que operamos case un 28% máis de cirurxías de prioridade 1 que en 2019. Isto é, 6.027 intervenciones de prioridade 1 máis. Por iso, Gómez Caamaño ubica a Galicia como a comunidade mellor situada en canto á sanidade pública. Galicia é a de hoxe unha das comunidades con mellores resultados asistenciais do Estado. E a terceira comunidade con menor tempo medio de espera cirúrxica. A terceira. Galicia ten unha das porcentaxes máis baixas de pacientes agardando máis de 60 días por unha consulta. Vostedes saben que no ano pasado se realizaron máis intervenciones cirúrxicas que nunca. Saben que se fixeron un 27,9% máis de operaciones de prioridade 1 que no ano 2019. Saben que se atendieron máis de 4,8 millóns de consultas externas e máis de 3,7 millóns de probas diagnósticas. Saben que a Lei de Garantías funcionou para máis de 58.000 galegos e saben que temos vías rápidas que non lle gustan, que resolven en 5 días. E aínda así deciden ignorarlo.